Este é o teu, Manu. A xente non quere mirar. Manu vai colocar o balón. Está o especialista de lanzamento de penalti do Lugo. Manu colocando o balón. Dale calor, Manu. Vamos, Manu. Xa che digo, Manu. A un xente te poñeu nervioso. Venga, Manu. Dalle, Manu. Marca, Manu. Por favor. Venga, Manu. Dalle, Manu. Dale carreira. Aí vai, Manu. Manu, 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 Manu. Everyone seems to know the score. They've seen it all before. They just know they're so sure. E xa estamos aquí, Vieito. Hola, que tal? Como estamos? Que tal? Benvidos e benvidas unha semana máis. Aquí a 2 días despois. Hoxe con moitísimas sorpresas. Xa que sí, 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 hoxe é un día grandísimo. Vímolo anunciando ao longo da semana. E imos a por este 2 días despois o quinto programa. Como pasa o tempo, Vieito? O quinto programa, este señor. Como pasa o tempo? Pasa o tempo rapidísimo. E sí que é certo, pero sí que é certo, Cabo, que este, que é o como ben dixo, o quinto, igual é no que máis novidades traemos, no que máis sorpresillas temos. Buah. É o máis emocionante ata o momento, non? É que, eu creo que sí. Sí, é que traemos de todo, tío. Traemos un sorteo, traemos sorpresas, anuncios, traemos toda a xornada, como sempre, traemos ao Brad Pitt de Melide, traemos de todo. De todo. E despois, a parte, que bueno, a segunda xornada desta segunda fase, tanto en segunda B como en terceira división, que está cada día máis emocionante tamén. Pois nada, somos 10 espectadores agora mesmo, a ver se imos... Oxe, eu conto ter xente, Vito. Oxe temos que facer piña. Seguro que hai xente porque veñen ver a... Eu creo que tamén. Veñen a pola camiseta. Ou que? Venha pola súa camiseta, é certo, que imos facer eso, entre outras cousas, o sorteo da fantástica camiseta de Non Vale Furar. Camiseta negra, chulísima, a verdade, encántame. Cantas veces após a semana, máis ou menos de media, Cabo? A ver, entre 5 e 10. No, 10 no, porque serían moitas. No, entre 5 e 7. Hai 7, hai 7. Claro, pois ou todos os días ou 5, depende. Entre 5 e 7. Bueno, 10 pues, podía ser, se durmes con ela, a noite conta doble tamén. Que te iba a decir? Que che parece se imos empezando? Porque claro, temos tantas cousas que facer que a ver se imos quedar sen tempo, que a xente tamén quererá dormir despois. Imos lle dando. Por certo, non comentamos agora somos de terceira división. Somos máis grandes agora, en plan, puxen están as nosas caras en xigante. Por se non chegaba que as nosas caras en pequeno, agora gigantes. Está ben, tensenos que ver ben, que somos dous tíos bastante agraciados, non tanto como Mou, pero bueno, andamos aí traballando neso. Pois veña, que che parece? Imos por eses resumos. Imos. Veña, empezamos pola segunda vez, mira, ahora temos como... Arrancamos. Ahora somos outra vez pequeniños e temos como unha pantalliña de televisión e aquí vaise ver a segunda vez. Aí están, os resumos, espectacular. Que nivelazo aí en 2 días despois. Estamos empezando polo... segunda vez que está totalmente... Di. Nada, digo, empezamos polo partido do Celta, que gañou 0-3. Sí, un Celta que parecía que despois desa primeira xornada parecía como que se descolgaba un pouquiño, non? Pero, ostras, unha vitoria totalmente incontestable en León. E cun protagonista importante, que foi Manu Solís cun hat-trick. Que golazo o segundo, mira, pam, pola escuadra. Golazo. E despois chegaría o terceiro e xa foi todo en recta final. Pero fallou un penalti o Celta. Foi bo partido do Celta de B. Do Celta B. Bueno, son os resumos por certo, Vieito. O que falábamos un pouco a semana pasada, non? Que o dábamos xa un pouco como descartado e despois dunha vita. Como? Vieito, dime. Nada, decía eu, que o dábamos por descartado casi un pouco para meterse nese playoff ao Celta B a semana pasada, e despois desta vitoria tan poderosa, non? Cunha demostración tan grande de poderío nun campo tan difícil, contra un rival tan directo, por eses postos de playoff, eu creo que volve a estar na pomada, non? Volvemos a confiar un pouco en The Special One. Confiamos en Onésimo, tío. Que faría Onésimo
Que faría Onésimo se ascende Plenamente. a segunda B co Celta? Eu vexo aquí en Plaza América bañándose sin camiseta, que a camiseta así, bebendo moita cervexa, creo. Sí, é Daría o máis perfil. dá o perfil de cervexa ou de viño, Onésimo. Ollo, Depende do momento, creo. Sí, sí. Depende do momento. Pero ten diría. pinta que lle mola Para as todo. comidas, para comer. Sí, pero para comer viño sempre. Para Sí. comer e cear sempre viño. Despois as cervezas é máis motivo de celebración. Que che iba a decir? Estamos vendo o partido do Racing de Ferrol que, bueno, que é o ante o Numancia nos Pajaritos, un campo Sí. mítico, 3-1. Complicado para o Racing, estivo. Sí, sí, o Numancia está nun momento de forma espectacular, non? Ora hai un partido trascendental. A semana que ven, non? Entre o Depor e o Numancia. O Eu creo Depor. que aí vanse a decidir Sí. moitísimas cousas. Estamos vendo Sí. o partido do Depor Vanse a que decidir en moitísimas Langreo, cousas, non? Como... Campo complicado, Sí. de sempre. Cabo ir a Asturias, Sí, e en sí. Asturias hai que sachar. É como Lugo, hai que sachar. Ostra, é en que Asturias. o Langreo... Xa me dirás, tío, que... Non coñezo moito de Langreo, o sea... Non sei. Xa ves, pintoulle a cara o A Deportivo. Michu, Ah, claro, Michu. Petouse, che. Ala, xa marchou o Vieito. E quedei eu solo. Bueno. Non sei que pasou, rapaces. Nin siquiera se me ve. Está saindo espectacular isto. Estamos 18 persoas en directo. Bueno, vou vos comentar un pouco como foi o partido. Os partidos, bueno, despois estamos vendo o Compos que... Bueno, foi un partido no que o Compos tivo ocasións para gañar o encontro e empatou a ceros. Fallou un penalti, de feito, Juanpa, este foi o penalti sobre Brais. A ver se volve Vieito, mira, está Mou aí, concentrado. Bueno, fallou, aí vemos o fallo do penalti. Mou, queres entrar? Saludar. Faz unha entradiña, Mou. E mentres, a ver no chat se... A ver, que está pasando? Pobre. Sí, pero conecta a cámara, Vieito. Bueno, iso que Non sei que o... pasa. Sí. Conecta a cámara e xa vai. Todo perfecto. Estamos vendo agora o Pontevedra, que tamén empatou, esta vez no campo do Sporting B, en Mareo. Bueno, estou vendo por aquí no chat xa todo o mundo, David Cesar, Maki Ponte, Estou tendo un problema co... Que che pasa, Vieito? Que che pasa? Se hai moito problema... Teño un grave problema. A ver... Eu agora mesmo estou na túa posición. Xa sei. Estou vendo vídeo. Non pasa nada. Pero resulta que, bueno, o programa que utilizamos para falar, que é o Discord, pois acábaseme De que? de facer un intento por actualizar. Cousas do directo, verdad? Bueno, Son cousas e que pasa agora? Vas conectar a cámara de novo? A ver se o dou solucionado. Se non, saio solo eu, Facendo de ti, ademais. Estamos vendo o Coruxo, que, bueno, outro... Foi 0-0 o Coruxo tamén. Xa remataron os resumos, Vieito. Estás por aí, Vieito? Ai, Dios. Dime. Digo que... Eu estou como se estuvera en radio, verdad? Pero, e vas dar conectado a cámara? Ahora. Bueno, pois imos ca terceira, porque sí, porque non sei a xente que non comenta nada como está vivindo este momento tan mítico de non vale furar, de liala a Dios no directo. Vieito, que? Bueno, pois seguimos vendo a terceira división agora. Imos co partido entre Arenteiro e Polvorín, que se levou o Arenteiro cun gol de penalti, un control espectacular de Marquitos, un penalti algo discutido, pero despois marcou Renan Zanelli, e o Arenteiro, Vieito anda liado, dalle ti cabo, non queda outra, tío. E nada, marcou Zanelli, intentou no Polvorín ata o final, aquí vemos un gol anulado ao Arenteiro, aí xa volve Vieito, amigos, ai non, eu pensei que volvía Vieito, bueno, e nada, o Arenteiro prácticamente é equipo de primeira ref, ou como se diga. Agora, Hola? Quen anda aí?
Daniel espectacular. Sí, ó. Aquí víamos como celebraban con raiva o corpo técnico do Arenteiro, os xogadores no campo de Espiñedo e volveu Bieito Baliño. Se celebra, se celebra a volta de Bieito. Sí, bueno, a ver, fala. Hola? Sí, máis ou menos, bueno. Non moi ben, pero bueno. Cousas que pasan, Cabo. Manexaste ben sin mí. Bueno, non te creas, é que esta parella non funciona segundo os dous. Bueno, é o que teñen as parellas. Pero ben, estamos vendo xa a terceira división porque acabaron os resumos de segunda B, falamos do Arenteiro e agora estamos co partidazo entre Bergantiños e Arosa, que se levaron os de Vilagarcía. E nada, foi un partido importante. Sí, fala, que non falaches nada aínda. Vale, escoíteseme ben agora. Sí, perfectamente. Vale. Perfecto. Pois nada, o Arousa, que sí, gañou un partido importantísimo, trascendental e apreta un pouquiño a liga, ainda que eu creo que siguen estando as cousas bastante claras, non, Cabo? Sí, Que sí. pensas? Sí, todo apunta que Porque, eso. por exemplo, a parte perdeu Dime, que vamos con retraso. o Polvorín, co mellor se gañara, pois apretaría un pouquiño máis as cousas, apretaría un pouquiño máis a Arenteiro e a Bergantiños, pero bueno, Sí. así se deron as cousas, e creo que os dous primeiros postos están bastante claros, me parece. Sí, houve outro partido entre quizáis os máis descolgados deste grupo, que foi o Somozas Alondras, que se resolveu cun balón parado, onde gañou o Alondras, no Morrazo, con un Luismi que como nos gusta Luismi, Bieito. Campo moi... Sí. É un xogadorazo. E tivo varias para ampliar incluso máis o marcador, Se non recordo mal, tivo un tiro ao largueiro, non? Bueno, sí, é un xogador totalmente desequilibrante. E como sempre o máis perigoso do Somozas, Pablo Rey, a balón parado, zambombazos. Como sempre, sí. Sí. O Somoza sí que acusou un pouco, pegou un baixonciño aí na segunda parte da Liga. Nos últimos meses, que ao principio parecía que iba moi lanzado, pero parece que se está facendo un pouquillo larga a tempada. Sí, de feito, ao final do partido, ímolo ver agora. Mira, aquí, Marcos Souto, non sei se o biches ti, que se volve totalmente todo contra un aficionado que lle di, dimo fora, sabes? A mítica que se di de vémonos na calle, na rúa. Totalmente fora de sí. Sí. A min foi algo que tiven que meter no resumo porque... Sí. E non se sabe moi ben que pasou, non? No, que eu sepa, non. Insultaríalle, diríalle, que pensas payaso, que puido ser? Diríalle, payaso. Que pensas que puido ser? Eso. Que pensas que puido ser? Que entouse, un payaso. Claro, insultou, non dixo, sería así. Por certo, que opinas do teu estradense, da Vieitoneta? Están que se salen. No, en todo caso será a Alberto Marioneta. Claro, a Marioneta. Sí, desde logo, a verdade é que están nun momento de forma espectacular. Están, aparte que o Estradense foi durante toda a tempada este ano, xa os anos anteriores, pero sobre todo este ano está sendo un vendaval cando porque ten moito xogo ofensivo, moito ritmo, xogadores moi desequilibrantes arriba, e faltoulle un pouco asentar un pouco o equipo ao largo da liga, pero está nun momento extraordinario. Ten xogadores moi talentosos arriba. Precisamente, bueno, de Juanín xa nin falemos porque está facendo unha tempada espectacular, pero marcou un doblete Edu Taboada entrando dentro do banco. Falábamos a semana pasada del, non sei se a semana pasada ou fai dúas. Meteu doblete contra o seu ex equipo, porque el xogou na canteira do Dépor, o curso pasado, nos xuvenís. Sí. Moi ben. Sí. Un bo detalle foi que o primeiro gol non o celebrou, pero no segundo non puido conterse, xa celebrou a top. Sí. Pero sí, é un xogador, eso que non é dos máis importantes o mellor do equipo, non ten tantos minutos, pero é un xogador tamén que, bueno, marca a diferencia, ao final arriba é bo dianteiro. Sí. Pero despois tamén, falas da parte de arriba, pero tamén atrás o Estradense ten unha parella de centrais espectacular, porque Martín Sánchez e Caraván a mí pareceme, moi top. Estamos vendo xa o partido que se disputou en Redondela, o partido con máis goles da xornada, 4-3 a favor do Choco contra o Racing Vilalbés. E o Vilalbés que, bueno, tiña todo moi de cara e agora con esta derrota pois pódese meter en problemas. Sigue primeiro, pero
a ver, para meterse despois, bueno, miraremos despois as clasificacións, pero bueno. A ver, sí. Sí, a ver, o Vilalbés parecía que estaba moi sobrado, pero claro, os equipos de abaixo, sobre todo o Choco e o Estradense, están apretando moito. Agora está 3 puntos por encima deles con un partido menos. Para a semana creo que hai un Vilalbés Choco, un Vilalbés Estradense. Partido tamén bastante clave. Esta semana, bueno. Moi bonito. Que golazo, por certo, Cabo. De Dani Pedrosa. Que auténtico chicharro de Caloi, Sí, bueno, eu quédome... é que con cal te quedas, co de Caloi ou co de Dani Pedrosa de falta? Que tamén é un golazo, Co de Caloi. Eu quédome co de Caloi, que me parece, aparte sin parar o balón, sabes, de primeiras, pareceme un auténtico escándalo de gol, un escándalo. Por certo, xogadorazo, Caloi, Sí. Non sei por que se me acordou agora, pero antes esqueceuseme co tema de que estabas tivemos esos problemas, pero Carlos López, o dianteiro media punta do Bergantiños, lesionouse na clavícula e perde o que resta de tempado. Non sei se o biches. Sí, entereime. Pérdese o que resta de tempada, a verdade é que é unha pena, porque é un xogador moi importante. Bueno, é un pouco na línea que dicíamos antes, o Bergantiños non debería ter problemas, pero ao final, é que é moito xogador, Carlos. Sí. É moito xogador. Outra noticia de última hora, témola nun dos protagonistas do partido que estamos vendo. Perdeu o Arzúa e hoxe, fai nada, unha hora ou dúas, anunciaron que o técnico Javi Rey non continuará este curso xa. Sí, e ao final, bueno, é un pouco este formato de liga que se leva por diante a quen sexa, non? Sí. Porque ao final é o que falamos sempre, que se ganas un partido ou ganas dous, pois cambia radicalmente a situación do equipo e do entrenador tamén, claro. Sí. A quen crees que... Por quen apostarías ti agora para a volta, para comandar o queixo mecánico É que non teño nin idea, pero... Eu tiraría de algún vello coñecido, xa ficharía a Francis Sixto para traballar en terceira. Ademais, é amigo, eu fichaba a Francis. Xa, bueno, tirache moito as cores. Sí, o Fisterra gañando en Valdeorras, que? Pois Opina, Vieito. Sí, Vieito. o Arzúa, bueno, a ver. O Barco. Perdendo contra o Fisterra cun golazo de Herbert. Sí, un golazo. E o Barco, que tamén, que parecía que estaba que neste grupo que iba a ir un pouquiño máis sobrado, e ao final xa ves, empate en pallo saco, perde agora na casa con Fisterra, estás metendo en problemas tamén. E aquí E que ao final é moi complicado isto, Cabo. Isto costilla todos os equipos. Xa estamos rematando, imos Pero si, o gol de... Perdón, imos cos dous equipos de Ourense, que xogaron os dous no Couto, sábado e domingo. Vai acabar o céspede do Couto reventado. Gañou, por certo, doblete do noso amigo Borja Domingo, xogadorazo. Moi bo partido do teu xogador fetiche, claro. Borja Domingo. É que é moi bo, E despois notouse na UD Viveiro notouse moita volta de dous xogadores como son a min e Tiago, que levaban un mes e pico lesionados e volveron, e bueno, de feito a min marcou o gol de empate ao final. Sí, de penalti. Moi bons xogadores, Imos agora ese partidazo, porque foi 3-3, o Viveiro competindo no Couto, moi bo partido, moi entretido. Que golazo, O Viveiro compite en todos lados. É un equipo que me dá a sensación así un pouco como Arzúa, non? Que son equipos que compiten moi ben, ou como a Fisterra incluso, pero que dá a sensación de que teñen menos puntos dos que deberían levar, a verdade. Sí, casi que na terceira ao final compíteche todo o mundo, é tan, sabe, tanto nivel que... Sí. E bueno, doblete de Raúl Melo, o zurdo, que ao principio non entrou moito en dinámica do equipo ao principio, agora está empezando a entrar e pode marcar diferencias, porque ten moita calidade. Xogou no Velle de preferente a pasada campaña, bo xogador. Sí, bo xogador. Non é... Sí? Que pasou, Vieito? Tes problemas técnicos? Decía que non é... é que non te... Que pasou? Problemas técnicos. Decía que Raúl
Raúl Melo non é un xogador tampouco que destaque polo seu olfato goleador, pero de feito creo que levaba un gol solo na temporada. Sí, meteu un gol. Pero bueno, outro día xa viches. Doblete. Aquí vemos... Agora a xente os futbolistas teñen ganas de fútbol, ganas de facelo ben. Por hacer... Escoiteseme ben. Sí, escoitaseche perfectamente, tío. Ao mellor imos con un pouco de retraso temporal e tal, pero bueno, o retraso tampouco pasa nada. Que te iba a dicir? Unha cousa que me gusta... Casi mete o gol o 4-3 o Ourense cunha chilena. Tremendo. Que te iba a dicir? Como estás vendo o tema dos campos? Que agora están... Está empezando a haber xente, está empezando a ver ese ambientillo outra vez de fútbol. Que bonito, Vieito? Home, pois, como imaginarás, estou igual que a ti, emocionado, non? Con esta volta da xente aos campos. E bueno, penso que vai ser tamén un factor que pode ser decisivo, porque agora non é igual xogar nun campo baleiro que ter que ir a Fisterra ou a, non sei, a onde sexa. A Cangas ou a Ribadumia ou onde sexa xogar a Castaña con 300 personas no campo. Cambia moitísimo. Sí. Bueno, que che parece? Seguimos polas clasificacións. Arrancamos logo cas clasificacións. Teño un xogo para ti de segunda B, pero bueno, ao mellor fago chocando entre mou, pareceche? E fago los dous, a ver quen adiviña antes, o xogador é o que fixemos a semana pasada. Sí. Moi ben. Vale, veña. Pois imos que as clasificacións de segunda B, cambiei o... O que pasa é que te escoito un pouco de retraso, a ver. Sí, bastante retraso seguro. A ver si... Noto na túa mirada. A ver. Sí. Imos con elas. Bueno. Cambieinas, por certo. Agora son as de Federación Galega, as oficiais, para que non haya queixas de ninguén. Bueno, vemos o grupo do ascenso de segunda B: Burgos, Valladolid, Promesas, Cultural Leonesa, o Celta, que con esta vitoria colócase cuarto, Zamora e Unionistas de Salamanca. O Celta a un puntiño, perdón, un puntiño da Cultural e a 2 do Valladolid. A un punto. Sí, e aparte era un pouco na línea que falábamos antes, non? Que ao final ganas así, desa maneira, na súa casa, a un rival directo, eso demostra que pode estar aí. E despois outra cousa, o mellor cuarto tamén se mete no playoff. O que pasa é que creo que no grupo catalán está o Nástic con 37, unha cousa así. E vai ser complicado, pero bueno, hai que terlo en conta tamén ao final. Sí, a ver que pasa. Hai que confiar en Onésimo, en The Special One. Pero ti mira como é o fútbol e como somos nós, sobre todo. A semana pasada dábamos xa por acabada a fase de ascenso do Celta. Eu tamén. E agora xa ves que ganas un partido así, desta maneira, xa ves as cousas totalmente diferentes. Pero bueno, é bonito do fútbol tamén. Sí, señor. Bueno, no segundo grupo que encabeza o Deportivo da Coruña, con Numancia segundo, o Ferrol, Racing de Ferrol terceiro, Langreo, Compostela e Marino de Luanco. Vimos os partidos antes. Bueno, o Depor sigue aí. Sí, eu penso que aquí sí, sigue aí. Pero bueno, eu creo que o Numancia estás mostrando como un equipo moi forte. Eu agora mesmo, non sei, será o rival un pouco a batir do grupo. Pero bueno, o que está claro en todo caso é que penso que se van xogar dúas prazas eses tres equipos, Depor, Numancia e Racing de Ferrol. E bueno, esperemos que sexan os dous galegos. Ojalá. A ver que pasa. Que bueno, que conste que eu teño un casi veciño, un medio veciño no Numancia xogando, David Castro. David Castro. Do Estradense, si, está no Numancia. É moi alto ese rapaz. Do Céltica. É un tanque, ese. Moi alto. Podría ser moi bo xogador de baloncesto. Moi bo xogador. Podría ser, sí, pero é xogador de fútbol. É o que hai. Bueno, imos xa, sí. Imos co último grupo, o grupo que loita pola permanencia na segunda ref. Temos ao Pontevedra de primeiro, Real Oviedo, Lealtad, Coruxo de cuarto. A ver o Coruxo que tal, Salamanca, Sporting de Xixón, Covadonga e Guijuelo. Como ves, Vieito? Bueno, ao final, pois aquí non cambiou nada, non? Unha xornada máis ou unha xornada menos, depende como vexamos, e todo sigue igual. Empataron, todos os resultados foron empates, e todo sigue igual. O Pontevedra nunha posición boa, e o Coruxo, pois aí, sin desengancharse. Así que, bueno, a ver que pasa na próxima. Vieito, din no chat que cada vez que Vieito duda do Celta, gana. E Pablo Teixeira. Cando creo que vai gañar,
cando creo que vai gañar, perden. É o como pasou gafe, onte. é o Onte gafe estaba de non vale convencido, furar. É o que somos nós, gafes. Bueno, O gafe e o contragafe. Sí. pois veña, imos cas de terceira división, empezamos pola de o do ascenso, Arenteiro primeiro, agora sí que está ben, Bergantiños, van os dous primeiros, 53-51, Polvorín 45, Arosa 44, Somozas 41 e Alondras 40. Parece que se decanta a cousa, Sí, o que pasa é que oportunidade perdida esta semana para o Polvorín, Que a ver, evidentemente todos os campos son complicados, é complicado sacar puntos en calquer lado, sobre todo fora de casa. Pero se chega a ganar o Polvorín esta semana, Sí. igualábanse moitas cousas, Moitísimo, apretábanse moitas cousas. moitísimo, pero claro, foi así, gañou o Arenteiro e agora escápanse un pouquiño. Así que, Sí, eu penso que o Arenteiro que quedan 4 xornadas bueno, en 4 xornadas creo que son demasiados puntos para darlle a volta a isto. sí, Pero bueno, ollo, nunca se sabe, porque imagina que esta fin de semana gaña o Polvorín e xogan Arenteiro e Bergantiños, perde o Bergantiños, poñeríase a 3 puntos o Polvorín do Bergantiños. Imagina, Sí. E o Bergantiños perdeu a Carlos, sí. recorda. Sí, o que pasa é que, bueno, é moi complicado gañar. Sí, está claro. Nestes grupos é moi complicado gañar. E os de arriba posiblemente pinchen, os dous de arriba, pero é que claro, os de baixo teñen que ganar, os que van por debaixo. Exacto. Eu creo que recortar moitos puntos neste grupo é Complicado. Pero bueno, a ver, Imos polo grupo que vai loitar, a ver. O grupo que loita por estar no playoff. no playoff. A ver se carga, aí está. Este grupo está precioso, Cabo. Sí. Este grupo está precioso. O Racing Vilalbés encabeza todo o grupo con 40, Estradense 37, Choco 37, Rápido Bouzas xa con 30... Non vexo ben, 31. Isto está mal, ou que? Creo que ten 32, 31 ou 32, non sei, pero en todo caso o Rápido de Bouzas está en 2 partidos menos, ainda non xogou ningún. 2 partidos menos, claro. Claro. E o Deportivo Fabril e Silva. Ten que xogar co Racing e co Silva. Claro. Correcto. Bueno, E co Silva, deste jornada, sí. Aquí. Bueno, a ver que pasa. aquí o que dicíamos, non? O Racing que o tiña todo casi feito, con moitísimos puntos, pero perdeu este finde e ollo o Estradense e o Choco que veñen pisando moi forte. Mira, ainda che digo unha cousa, Cabo, e voume mollar moitísimo. A ver o que dis. E vou dicir que se van clasificar Choco de líder e Estradense de segundo. Que che parece? Bueno, eu creo que se vai clasificar o Racing. Eu penso que sí, Despois estarán entre Estradense e Choco, pero bueno. Eu vexo, pero eu vexo o Racing con problemas aparte extradeportivos, polo tema da directiva, non sei. Creo que se chegaron ao seu pico na temporada. Teñen moi bons xogadores, e o tema. A ver que pasa. Sí, que teñen moi bons. Pero tamén, o Choco, Sí. sobre todo o Choco ten un equipazo. E o Estradense, que ten moi Meteuse bons ao final equipos. meteronse neste. Sí. Meteronse neste, eu diría incluso máis o Choco co Estradense. O Choco meteuse un pouco de rebote neste grupo, pero era equipo para estar máis arriba posiblemente. Bueno, está no demostrando. E xa para rematar coas clasificacións de terceira, imos polo grupo da permanencia que lidera o Arzúa. Recordemos, destitución de Javi Rey hoxe mesmo, o Viveiro segundo, Ourense Clube de Fútbol e Barco, e despois todos os que os siguen, que non os vou dicir todos, pero salvaríanse os 4 primeiros tan só. Está todo moi igualado. A recua todo. Sí. Todo moi igualado. Un pouco eso tamén, o que comentábamos antes, como estaba o Barco, con que parecía o equipo que máis, bueno, pois que con en mellor posición chegaba esta fase de descenso, e mira, tío, ao final, como son as cousas. Pinchas 2 partidos e... Xa ves. Sí, señor. Pois nada, eso, sorprendeume un pouco o tema de que votasen a Javi Rey indo primeiro, pero bueno. Sí, bueno, pero non sei, un mal resultado. É que sabes como está o fútbol, Cabo, sobre todo nestas categorías, eso, nunhas ligas tan curtas e tan de que necesitas rendemento tan inmediato. Ao final pinchas 2 partidos, ou a directiva non ve boas sensacións dentro do campo e optan polo máis fácil, que sempre é votar ao mistos, claro. Foi bueno. A ver que tal lle vai o queixo mecánico. Imos polas clasificacións de preferente, falando de ligas curtas e
bueno, que necesitan rendir xa, pois mira estas. Porque temos o primeiro grupo onde o Vitoria empatou a uns con Betanzos, o Santirso empatou 0-0 contra o Montañeros, el Aracha 1, Sofán 4. Cuidado co Sofán, que vai primeiro. Sí, moi bo equipo. Sí, sí. Moi bo equipo. Aparte sempre é un equipo que está cando está en preferente sempre é un equipo que está aí arriba para loitar os postos altos, un equipo duro. Sí, señor. A punta da vez. Bueno, por certo, podíamos dicir tamén que, bueno, posiblemente, como tuvo tanta aceptación o vídeo da nosa viaxe ao Pino, igual volvemos a outro partido de preferente, o que acabo. Sí, sí. Podemos facer un pequeno spoiler, ou unha pista. Mira, a pista vai ser que o equipo en cuestión estivo en cuarentena fai nada, entón só xogou un partido. Pero bueno, Boa pista. A ver, imos con este grupiño, va. Noia 1, Xallas 1, Puebla 1, Pino 0. O Pino segue sen coñecer a un punto, non gañou aínda, non un puntiño nin siquiera. Pero bueno, eso, o Dubra non xogou contra o Boiro. Nada, o Noia encabeza o grupo, o Pino de último, e o Boiro con un partido xogado, nada máis. Correcto. Vimos para o grupo de Lugo, para o grupo C do norte, temos Residencia 3, Lemos 0, perdeu o Lemos por fin, Foz 1, Ribadeo 3, Sarriana 4, Santavallés 3. Cuidado co poderío ofensivo da Sarriana que xa vai líder. Diego Rey e Gerardo. Ao final o que se está vendo nos grupos de preferente é que os equipos chamados a estar arriba ao final están dando a cara, porque ti ao final ves os primeiros e segundos clasificados. Xa se contaban un pouquiño, moitos. Sí. Imos co grupo de Ourense, Nogueira 1, Polígono de San Ciprián 0, Berín 0, Barbadás 0, Atlético Arnoia 1, Velle 1. Grupo que encabeza o Barbadás, empataba puntos co Velle. Bueno, un grupo bastante igualado este, cuidado, Sí, o Velle este ano creo que fixo bastante bo equipo e, bueno, o Barbadás é un auténtico clásico, un equipo que ascensor moitos anos entre terceira e preferente, é un equipo que sempre, no grupo sur de preferente, sempre estaba nos postos altos da táboa. Equipo duro, o Barbadás. Imos agora co Caseras 2, Cultural Areas 3, que xa vai líder o Cultural Areas, Porriño 0, Mondariz 2, Juvenil Punteareas 3, Valladares 1. O dito, Cultural Areas primeiro, e Porriño Industrial último, Eu dixen que iba a ascender o Porriño Industrial. Madre mía. É certo. O Porriño Industrial tuvo moi bo equipo e fai uns anillos, pero tamén tuveron uns problemas económicos, non sei se te acordas, que descendera de terceira con 13 puntos ou unha cousa así, porque desfixaron o equipo. E non sei a verdade agora como estará a nivel de club. Sei que en categoría base está ben, pero a verdade é que non os controlo moito, non os teño moi controlado. E xa para finalizar, Juventud Cambados 1, Umia 1, meteu un gol o Cambados por fin, Vilalonga 2, Cultural Beluso 0 e Pontevedra B 0, Gran Peña 0. Grupo que encabeza o Pontevedra B que aínda non perdeu. Pouco máis, Vieito. Pouco máis. Que che parece? O Pontevedra... Nada, di. Dime. Fala ti antes, despois... Nada, decía que o Pontevedra B o mellor non pode ascender. Fixaxeste nesa... Decataxeste desa... Como que dixeches, perdón, que estaba mirando o chat, que nos di Maki que vayamos a Sofán tamén a ver o Orteixo, a ver se gaña. Pero bueno, dime. Non podemos ir a tantos sitios, porque senón, non sei. Xa iremos. Todos non nos aburra nós, aburrimos nós a xente. Todos andarán. Dime. Pois non sei que che estaba dicindo, a verdad. Que podese dar a posibilidade de que o Pontevedra B, ainda que este aí arriba, non poida ascender. Claro. A ver, sí, pero sería moi complicado que pasase iso. Home, esperemos que non pase. Se ten que ascender o Pontevedra B e que descenda o Pontevedra. Malo será. Ainda que, bueno, dicindo ti isto, mellor descenden, Gafandos. No, se eu digo, paso ao contrario, así que non... Perfecto. Pois que che parece se imos ao que está esperando a xente, que é o sorteo da camiseta? Sí, directamente. Hai que darlle xa. Sí, pois veña. Directamente. Son as 11:35 da noite, creo que é boa hora. Recordemos, aí está o sorteo de camiseta. Bueno, imos con ela, non? É que sin máis dilación. Por certo, non falamos que temos unha enquisa aberta en Twitter
Vou ensinar aquí a enquisa, a ver como vai e tal. Certo? Mirade, esta enquisa que temos aberta en Twitter, onde preguntamos se vos gustaría que désemos o salto a Twitch. E de momento vai tal que así. A ver se carga, esperade. Sí, nada, que gustaríanos que votarades un pouco. Sí, A ver, que estamos ben en evidentemente, YouTube, non é nos unha que- enquisa e Non nos queren en nós, Twitch. nós imos facer o que queiramos. Pero, Sí, sí. pero bueno, está ben. Está ben preguntarvos e tamén orientarnos un pouco, non? Ora fora coñas, porque tamén se estamos cómodos todos en YouTube, pois, bueno, Sí. podese seguir aquí, pero bueno, como o Twitch é un pouco a plataforma de moda agora, pois penso que nos pode dar máis posibilidades e a larga igual é mellor para todos. Sí, señor. Pois imos ca emoción, Vieito. Imos co sorteo Imos co da... sorteo. Sí, sí, co sorteo da camiseta. Imos. Temos 83 participantes entre Twitter e Instagram. Foron bastantes, non están todos aquí, obviamente, porque cantas persoas estamos no directo? 23 ou así, non? 23, sí. Bueno, Pero bueno, pois se lle toca a alguén que non está no directo, que non o vexe hoxe, que va. Bueno, a ver, pois imos... Bueno, aquí que está... non o vexe hoxe, xa verá mañán. Claro. Non hai absolutamente ningún problema por iso. Claro, mira, estamos vendo os nomes de todos. Vou ir pasándoos pouco a pouco para que se vexa que están todos. Non os vou ir lendo nin nada, pero bueno, aquí están os de Twitter ata aquí. E a partir do 31, vemos aquí, estes son os de Instagram. Aí están, tacatá. Mais ou menos, están todos. Asegureime que estivesen todos. Están todos, home. Sí, A pois xente eso. tense que fiar do noso bo traballo, do noso bo Pois criterio, veña. sobre todo. Imos, sen máis Está dilación. todo perfecto. Queres buscar un redoble aí no teu móvil para poñer? Así medio cutre. Ou falo ti ca boca, como queiras, Bueno, Non era mala, falo ti ca boca. Falo ca boca. Veña, É que eu como son... e damos a son unha sortear. perso- Dios, E dámoslle a sortear, evidentemente. Estou nervioso. Eu como son unha persoa maior, son un tío que usa métodos vellos de radiofónicos. claro. Pois, Onomatopédicos. Pois veña. Estamos. Eu, Tes aí o sorteo mira, posto, pois non? veña, va. Veña, gas. O que Que? Non escoitei o redoble, tío. Pois vai no ti logo. A ver, no, de verdad que non podo facer máis escoitei. alto, porque si non vou tirar a mesa, cabo, ver. vou tirar a mesa, non pode Vale. ser. Pois, bueno. Veña, fao ca boca. Va, ca boca. Fao ca boca. Non sei por que non se oye o redoble, non quere que Chis, escoite. pum. Da igual, veña, pois sorteamos, pum, sorteo. Darío BN 12. Darío BN 12 Darío BN12. É o Darío campeón. BN12. é o campeón da camiseta negra de Non Vale Furar. Pois nada. Darío, agora Darío. maniféstate polo grupo, se estás vendo, Sí, se se nos estás estás vendo, aí. maniféstate, que te queremos te tirar das orellillas. Bueno, pois xa está. Aí estamos, Pois aí xa está. estamos. Pois sí. Bueno, a parte do sorteo, que bueno, eso, camiseta que vai para Darío, é unha camiseta, a verdade é que falando mal e rápido, cojonuda para fazer deporte. Sí, sí. É cabo. Sí, señor. A parte de que, bueno, É que vale para ir á compra tamén, para poñer, para sair, para todo. A verdade é que é Sí, unha camiseta. é que temos unha noticia que dar, Vieito, que é espectacular. A xente xa máis ou menos vai na Espectacular. cheirando, pero bueno, podémoslo anunciar xa, non? Anunciamos o que está a pasar en Non Vale Furar a partir deste mesmo instante. Eu anunciaría agora xa. Dalle, Xa. que levamos 40 minutos, se ten que Eso entrar é. mou. Va. Aí estamos. Pois nada, que como ben saberedes, dentro de nada, de un par de semaniñas, cumprimos un ano en Non Vale Furar. E que mellor que agradecervos, quixamos vos agradecer de alguna forma este apoio que nos dades dende fai tanto tempo e que nos gusta tanto e que cada día somos máis. E non se nos ocorreu mellor cousa que vendervos, pois, bueno, poñer á venda Sí. unha serie de un pouco de roupa deportiva con o noso logo, que é chula. E bueno, ao final somos prácticamente todo xente que facemos deporte e igual nos ven ben. Sí, non só deporte, isto para vestir, para salir ás discotecas, bueno, as discotecas agora mesmo chungo, pero Pa todo. espectacular. O tema é, sacamos agora en nada, o sea, a partir de xa, sudaderas e chaquetas que estades vendo nas imaxes de Non Vale Furar para vender, para vos, para que as levedes
con bosco por aí pola rúa e nos campos. Efectivamente. E máis bueno, adiante é un pouco... virán as camisetas, que houve o tempo. Sí. Isto, bueno, é un pouco unha estrategia un pouco de para probar un pouco a ver como se vos gusta, Sí. e bueno, e se ten aceptación, e se a cousa vai ben, pois buscaremos despois máis prendas de roupa, outras cousiñas tamén para ir poñendo á venta. E, bueno, seguir medrando un pouquiño. Sí. Non nos imos a volver, non nos imos a facer ricos con isto, evidentemente, pero, bueno, para comprar cousiñas, para Sí. comprar o mellor un micro, para comprar o mellor unha lámpara, para comprar unha cámara, A ver, cousas que nos sí, dirán sí. ben. Sí, e nada, xa sabedes, se queredes primeiro, xa sacaremos información mañá, toda a información, pero se queredes estas parcas espectaculares que dan un calor tremendo, se tes frío vai xenial, incluso para levar cunha camisetiña só por debaixo vai xenial tamén, é que é espectacular, as sudaderas para facer deporte, todo. Estas dúas cousas están xa á venda. Se queredes precios, por todas as nosas redes sociais están á venda. Xa mañá sacaremos notas informativas cos precios de todo. As camisetas virán máis adiante. E nada, esperamos que sexan moi aceptadas e que compredes, porque... Sí, e bueno, para acabar un poquillo con isto xa, decirvos tamén que imos a vender a través da plataforma Vinted, que, bueno, a plataforma típica de vender roupa, pero se non a queredes utilizar tamén imos ter uns puntos de venta, bueno, puntos de recollida nos que podemos quedar e darvos a roupa sin facelo a través de Vinted, porque así aforrades vos un par de eurillos que costa a aplicación. Dinos aquí, baratiño, dinos aquí polo chat, baratiño, pois ímolo poñer o máis barato que poidamos, eso asegurámoslo. Sí. Perdón, estaba dicindo os puntos de venta que son Melide, Santiago, a Estrada e Vigo. Eses 4 lugares podedes ir por aí a por as vosas prendas, e se non por Vinted, que é moi cómodo. Simplemente pagar o precio, un pouquiño de gastos de envío, que nada, que serían 2 euros ou así, se non me equivoco. Creo que son 2,30 euros de gasto de envío, pero bueno, eso, si podemos achegámonos e dámosvos as... Dámonos en persoa. E nada, simplemente eso, que eso, ímolos poñer moi baratas, casi a precio o que nos valeu a nós, prácticamente, para ganar eso. Sí. Un nada para comprar un par de micros e xa está. E si, as camis van sair un poquinho máis adiante. De momento imos ir con isto, porque, bueno, é unha época así un pouco de máis frío. Empezamos por estas. Teño aquí unha chaqueta, por certo. Aquí temos unha chaqueta. Mirad que bonita, é que non me vou poñer... As chaquetas esas están xenial, aparte, para facer... Eu fui a correr un par de días con elas, están xenial, porque aparte son boas para chuvia, son cortaventos destes. Fui a correr 2 días, Fuches a correr? Non lo crees. Bueno. A correr 2 días. Pois... Bueno, eso, que polas redes avanzamos, sociais. non? Porque... Sí, avanzamos, que nos estamos liando con isto. Xa explicaremos mañá nunha publicación todo, sí. Pero polas redes sociais contactade con nós. De verdad, ojalá teña moita aceptación a esta roupa, porque nos fai moita ilusión. Imos con Mou. Imos. A polos xogos, veña, imos con Mou a xogar ca xente con Mou. Aí está. Eso é. Aí está Mou. Moi boa, Hola, Mou. rapaces. Dios. Como andamos? Afeitaxeste. Afeitaronme. Sí, hoxe sí. Dios. Vou Que? afeitarte. Oye. Afeitaronme. Bueno, meu pai barbeiro. rapaces, Sí, vamos. hai que dar un pouquiño de brío, vale? Porque son Veña. menos cuarto e... É que somos tanto de falar que, bueno. Traigomos un xoguiño hoxe, un xogo espectacular, vale? Trátase de facer, atención, explico. Cada un ides facer un equipo, vale? Un equipo de 5 xogadores, porteiro, un defensa, 2 centrocampistas e un dianteiro. Como ides a facer o equipo? Moi fácil. Eu vou ter aquí todos os equipos galegos de primeira, segunda e segunda B. Vale? Cada un ten un numeriño ao lado. Entonces, vou vos ir preguntando un por un. Portería, Cabo, di un número. Vas dicir un número, o equipo que che toque, tens que elixir ao porteiro dese equipo. Ao azar. A un porteiro vale. dese Xa entendín. Dis un número ao azar, vai tocar un equipo e despois pois elixes un xogador dese equipo. Vale, imos facendo así. A ver quen ten mellor equipo ao final. Parecevos? Sí, perfecto. Dixe que participen tamén, bueno, no nada, no chat despois que digan que equipo é mellor. Claro, pero no chat están atentos, a ver que equipo fai cada un. Vale, Gustoume... e despois decides cal vos gustou máis. Un porteiro, un defensa, 2 mediocentros e un dianteiro, non? Sí, por certo. Fútbol 5 de toda a vida. Tupé o Dejan Drasic, Mou.
É verdade. Tupé? certo, Tal cual, Tupé o de Andrasic, acordaste de Andrasic, o que xogaba no Celta? Tal cual. Sí, Uf, acordo, Non acordo. me vou acordar. Non me Ostras, vou acordar. Sí. Bueno, Va. estamos, chavales. Sí, veña, que hai moitos Vale, xogos hoxe. empezamos. Veña. Mou, empezamos por ti. Di un número, dun 8. O 7. O 7. Vale, Coruxo. Porteiro. ¡Wow! Alberto. Vale, perfecto. Vou apuntar aquí. Veña, va. Eu Cabo tamén. número, dun 8. O 3. O 3. Vale, Coruxo. Porteiro. Que ese foi trampa. É- Vale, É pois mala sorte. amigo, mala eu sorte. amigo. O meu amigo. Perfecto. Bo xogador, amigo, con moito futuro. Sí, home, moito Vale. mellor que Alberto. Mourazos, do 1 ao 8 sin ser o 7. Un defensa. O Un 2. número, digo. O 2. Lugo, un defensa. Dios. Yaló, Marcelo Yaló. Vale. Está ben. Cabo, número do 1 ao 8 sin ser o 3. O 4. O 4. Pontevedra. Hostia. O Pontevedra, un defensa. O pillar a Xisco Campos. Xisco Campos, moi ben, o Chetas capitán, Cabo. Ah, Vale, Mourazos, do 1 ao 8 sin ser o 7 nin o 2. Pois ahora vou ir polo 1. Polo 1, o Pontevedra, un medio centro, un centrocampista. Centrocampista, de pode- banda, de medio. Pode levar lesionado moito tempo. ai. Sí, da igual. Pode ser Romai. Pois Romai. Vale. Cabo. Un Un, número, o un. nin o 3 nin o 4. O 1. Celta B. Tócache dicir. Centrocampista do Celta B. A quen elixes? A Holsgrove. Vale. Holsgrove. Fallou un Mou, penal. Mou número sin ser o 2, nin o 1, nin o 7. O 5. O 5, o Celta B. E sigo en medio, non? Centrocampista do Celta B. Sí. Bueno, pois eu por este partido vou pillar a Solís. Bo, Vale, Solís, perfecto. está ben. Va a cabo número, nin o 4, nin o 3, nin o 1. Rápido, o 6. O 6, o Compos. Centrocampista do Compos. Bicho. No, Bryce Belenda. Non é centrocampista. Vale, non bicho. Vale, bicho, veña. Va, Mou, último número para o dianteiro, nin o 7, nin o 5, nin o 2, nin o 1. Pois o 6. O 6, o Celta, de dianteiro centro do Celta. Iaguinho Aspas para comandar o equipo de capitanía, espectacular. Aí destrozoume. Vale, Cabo, último xogador, nin o 1, nin o 3, nin o 4, nin o 6. Cal me queda, o 5. O 2, o 5, o 7, o 8. Os dous de... 8. O Racing, 8. o Celta, dianteiro do Celta. que... A Iago Aspas. No. Santi Mina. Bueno. Mina. O Touro Fernández. Veña, podes escoller a Aspas si queres. No, Santi Mina. Estaría... Santi Mina. Ah, bueno. Perfecto. Pensei que iba a escoller a Ferreira, Bo, Canarí Dos reventada. equipos quedan, Canarí reventada Ferreira. Mira de que equipos. Claro. A ver se se ve. É que teño moi mala letra. E escribí moi rápido. Este é o equipo de Cabo, Amigo en portería, Xisco defensa, Holsgrove. Bicho e Holsgrove no medio e Mina arriba. Bo equipo. De fútbol a sala verdade. recital. Bo equipo. Por outra banda, o equipo de Mou con Alberto en portería, Yaló na defensa, non sei escribir, non sei ler do revés. Romai e Solís no medio, Romai, e Solís. Aspas arriba. E Iaguinho. está igualado, pero... E Iaguinho Aspas. Está igualado. Está igualado. Cal pensades que é mellor, sinceramente? Que o digan polo chat. E seguimos cos xogos. Eu quedome con meu. Eu por Aspas, é diferencial, tío. Que sí, non hai máis, a ver. É Cos meus a mellor. morte. A ver, é o que hai, tío. Podes escoller a Aspas. Podes escoller a Aspas. Ah, pois collo Aspas. Entón gaño eu. Xa. Teño a Holsgrove, bicho, buah. Recital de zurdos no equipo. Xisco. Sí. Bueno, Veña, dámoslle. podo facer eu o meu xogo antes que o de Mou? Sí, podes. Mira, Veña. este o da semana pasado que lle fixen a Vieito de adiviñar xogador. A ver quen o adiviña antes, vale? Dou pista, adiviña un. Dou pista, adiviña outro, vale? Vale, E de hai, que categoría? hai rebotes, vale? Xogador de 27 anos é un xogador de segunda B. Vale. Xogador de 27 anos nado fora de Galicia. Vieito. Di un. Ou non digas, ou pasa. Eu que sei. Paso. Mou, pasas.
Mateo. No. Pasou pola canteira do Atlético de Madrid, onde compartiu vestiario con Bono que está no Sevilla, Tomás Partey ou Lucas Hernández. Bo. A ver que din polo chat. Toca ya Vieito ou toca a mí? A ti, Mou, agora ti primeiro. Non sei, Rufo. No. Vieito. Non sei. Imanol. No. Podedes pasar, se non tedes nin idea. Tan só Hai xogou que mirar. unha tempada na terceira galega, onde quedou primeiro co seu equipo. Vieito. David Castro, dime. Primo. Non miredes o chat, No, non é Óscar Primo. Mou. Quedou primeiro na terceira galega. Veña, que non tedes nin idea, jope. E non é de aquí? Pois non sei, claro que non sei, tío. Eu paso. Moi ben. Eu estas cousas non as acerto. Vale. Xogou 2 tempadas en segunda división, en 3 equipos diferentes. David Soto. Non, en segunda división, Vale, Mou, nada. Joder, non me sai o nome, como se chama que marcou outro día 2 gols co Pontevedra? Damián Sabater, non é. Eso. Non é Damián Sabater, No, pasamos non, a non. quinta pista. É xogador de banda, aínda que tamén o fixo como dianteiro. Ollo esta pista. A ver polo chat, espabilade. Quen é? Quen lle toca, Mou? No, Non, toca ya Vieito. Vieito, di. Tirade unha, que non a sabedes. Caballé. No, Mou. Dani Nieto. Non. Disputou 7 partidos co Deportivo a pasada campaña, antes de ser cedido en metade de curso. E tócalle a Mou. Eu non caigo. Eu tampouco, tío. A mí non me... Dios. No. Co Depor. Sí, é que eu son de poñer as pistas complicadas para que as finais xa... Aquí, Estamos cuidado. falando do Deportivo de segunda división, verdad? Disputou 7 partidos co Depor a pasada campaña, antes de ser cedido en metade do curso. En segunda. Vieito xa sabe. Pero sigue no Depor, Eso non é Non, unha non pista. sei. Eu non sei. A ver, Eu non sei, tío, eu non sei, pasa, pasade. Paso, eu teño que Vieito, pasar. ti pasas. Eu sí, paso. Vale. Non sei. Eu paso de todo. Xa. Vale. Tengo Acabamos chas pistas. 7. Ten o dorsal número 11 no seu actual equipo e a súa perna boa é a dereita. A ver. Ui. A ver, andan polo chat alerta, achegándose. Non sei. Borja Galán, eu que sei. Tocaba ya Vieito. Sí, toca ya Vieito. Borja Galán, rapaces. Sí, señor, nadie no chat adivinou, É de Madrid, é de claro, Madrid, é non? madrileño. Mira, digo vos as outras pistas. Comparte nome de pila cun panda. E todo... Estas son así graciosiñas, tío. Comparte nome de pila Como? Comparte nome de pila? Ah, cun panda. E Panda, vale. a 9 é todo un galán. E ti eres moi gracioso. E o 10 é o 10 Deportivo da Coruña. Así, a saco. Ah, pero ainda había unha. Sí, porque Despois de Galán sí, ainda había porque outra, dixen, por si va, acaso. estes a saber, ao mellor. Somos unhos inútiles, Vieito. Son moi burros, Pois gañou Vieito, pero de casualidade dixo Galán. Pois sí. Moi ben. Sí, de casualidade, recoñezo. Xogou no Atlético de Madrid B, sorprendeume. Non... Sabía. Sí, Xa. sí, eu tamén. Moi ben. Sabía. Veña, Bueno, Mou, Mou. dalle rápido, que queda... Hai que... Mira, sí que estivo no Atleti. A vida é dura. Bueno, eu traigo 3 preguntiñas neste duelo particular Cabo Vieito contra Mourazos. Vamos, Vieito. Imos 1-1, Imos 1-1. Hoxe toca Vitória Vieito. Traio 3 preguntas para que non poida haber empate. Parece vos ben? Bueno, Parece empezamos por unha que fixen de última, pero como creo que é a máis doada, pois vou vola facer. O equipo, xa non só galego, que xa vos adianto que é, que máis anos votou en segunda división A, pero que non chegou a xogar en primeira. Xa vos adianto que é galego. Escoita, desconectei... O equipo, dixeches. Ides ter que Equipo, repetir, escoita, ides ter que repetir porque estaba totalmente desconectado vendo o chat, porque dime conta
de que no chat está Darío, o que gañou a camiseta. Pero xa falou, Sí, non? pero non me dera conta, tío. Gracias a ti, Darío, por participar. Nada, solo quería apuntar eso. Perdón, desconecteime totalmente. Que son de... Que era? Que estamos facendo? Que se... O equipo que máis tempadas botou en segunda división A e que nunca chegou a xogar en primeira. Adianto vos que son 34 tempadas. Vale, quen, o sea, somos eu cabo contra eu, No, contra min, non? ti máis eu contra Mou. Este é a máis vale, fácil. vale. Entón, Este é a a ver, máis vale, fácil. Mira, no, Vieito foi de reservillo, Eu diría- eso é que xa sabe. Ah, No. Bueno, non sei se sei. Cabo. eu non A o ver, teño- centro, te digo. É que Céntrate. non o teño claro, Eu creo que é o Racing de Ferrol. última resposta. A ver. Escoita. En segunda división, que estivo máis anos en ascender a primeira. Segunda división A. E o Eu creo que é o Lugo... Racing de Ferrol. E o Lugo nada, no, Lugo no. Vale, pois... Racing de O Ferrol. Racing ou o Ourense. O Racing ou o Ourense. É un equipo galego. Xa vos adianto que é un equipo galego. Vale, é o Racing, sí. O Debe Racing- ser. O Racing ou o Club Deportivo Ourense, ollo. Eu diría Racing. Como, Ollo, o que ti digas, tío. Ti mandas. Eu... Non teño... Ollo que anda, Vieito anda. Anda atinando, A ver, a ver. Eu diría Vale, Racing. tipo Ourense, Eu tipo. diría Racing. No, Racing. Racing Vale, Club de veña. Ferrol. Veña, Racing. Correcto. 34 tempadas, eu non o sabía, Hai equipos galegos que botaron 36 tempadas en segunda, pero sí que subiron a primeira, entón non vale. Siguiente pregunta. Cantos goles, imos á terceira, Cantos goles leva nesta tempada Rodrigo Parafita, xogador do Silva, lateral esquerdo, e canteirán do Dépor toda a vida? Que? Ostra. Non teño nin idea. Cantos Non teño goles nin idea. leva? Eu Non diría... sei nin quen é. Perdón, Rodrigo. Eu diría... Leva Sabes eu que diría pasa? dous ou tres. Mira, ese chaval conozco desde cadetes, Dous. porque me tocou marcalo. Eu xogaba extremo pola aquela época, e o tipo desfíxome. lateral esquerdo, non? Lateral esquerdo, desfíxome. Non tuve Bien, nada Eu que diría ver. dous, ou así. No, de verdad. Incluso, é que o mellor leva 0, tío. Rodri Non sei. Parafita. E vais... Home, pode ser, que sea así unha pregunta medio trampa, pero... Eu, Non ao sei. mellor 1, 0. Va, veña, decimos un, nin para ti nin para min. Veña, Un. 1. Pois ahora ganei eu. Eran 0. Eran cero. Xoga moitos minutos, pero non é un Era visto. chaval goleador. Que Un cabrón. chaval goleador. Dios. Bueno. Un a Vale, un, imos pola última. A que eu considero Está aquí, máis... Non sei, Dios, tío. Brais Martínez, canteirán do Valmiñor e xogador do Alondras, que por certo é o que máis minutos disputou ato de agora no seu equipo, Sí. onde militaba a tempada pasada. Xa vos adianto que a tempada pasada non xogaba no Alondras. Eu non sei. É Non unha teño fichaxe nin idea. nova. É unha fichaxe nova. Non teño nin idea. Reis Martínez. Vou vos dar unha Mellor- pista logo. Douvos unha pista. A mellor Ribadumia, Sí, por aí, Por aí. sí, o Arousa, o Rápido. Queredes Ah, unha non, pista? Sí, Queredes unha pista? pista. Segunda autonómica galega. Buah. Por favor, Mourazos. Como vou coñecer eu as segundas Que cabrón, autonómicas que dali? cabrón. Va, veña, pois contesto eu, no Baio. Pero o Baio No non, Baio. o Baio non está en segunda autonómica. Espera. Imos a dar outra... É logo que está. O Baio está en... Debe estar en preferente. En primeira. Ah, non, en primeira. Sí. Tedes que analizar ben todo o que vos dixen, que non é tan complicado. Ah. No Valmiñor. É a túa última resposta. No, temos que pensar. Cal é o equipo de Valmiñor? O Valmiñor Eu, ten. Valmiñor, serio. Pois o mellor é Pero non Valmiñor. está en segundo. Estarán en segundo. Decimos Valmiñor, En ou? segundo, estarán, dirá. Va, decimos, porque total non temos nin Veña, idea. pois Valmiñor. Como vos axudei a ganar, O Valmiñor, efectivamente, xogaba no Valmiñor. Tío, é que... Chunguísima Sí, no. esta, A ver, eso, a min preguntas eu que tamén quedo con cara de parvo, pero dimos aí unhas pistas moi... Sí, señor. Hostia, era difícil. Este é anterior. A anterior tamén era jodida. Pero bueno, está ben, ao final ganamos aí 2-1. 2-1, sí, perfecto. señor. Vale. Perfecto. Rapaces, falamos un pouco do Lugo e do Celta para rematar.
Que levamos a oriña Sí, casi. veña, 5 minutiños aí Veña. de Parece conclusión. ben. A ver, o Que vos Celta. parece si O Celta. Escoita, que vos parece se poñemos un titular cada un? Veña. Do Celta primeiro e despois do Lugo. Do Celta, o Uf. sea, refiárome ao partido en sí desta Un titular. xornada. Pero un titular ou- que sexa gracioso. Sí, bueno, Un titular gracioso. Pode ser gracioso. En plan, facendo algún chiste. Bueno, pues, pero A eso ver, hai que a ver, ser moi intentamos, ocurrente. intentamos. Eu xa teño do Celta, A pero ver, non ten imos co do non Celta ten logo, a ver. Non ten moita gracia. Veña. Tolemia en Balaídos. Non ten moita gracia. Entón. Goles a sachar. No, que va, é que non sei, tío. Foi un partido de goles. A ver, Vieito. eu iba a facer un titular para un humor un pouco negro, entonces non sei se é políticamente correcto. Non decir. será referíndote Iba a decir a que- Edu. Sí, un pouco. Foi... Non tivo seu día, non tivo seu día. No. Nada, iba a decir que a parte oscura do Celta onte foi Josep Aidú. Pero bueno, Sí. é Bueno, non Non sei sei. se vistes bueno, al rol de prensa despois do partido preguntaronlle a Aspas que diferencia hai entre este Celta e os equipos que están en Europa ahora mismo. El dixo, bueno, ves os cambios que fixemos nós, que só tiñamos 5 xogadores do primeiro equipo no banquillo, e ves o que entra na parte do Sevilla, pois ten razón. Sí. Está Bueno, claro, está claro. Hai outro, E despois- poderíamos tirar un titular referíndonos a esta imaxe de Facundo Ferreira. En plan, podíamos decir algo así como A ver, eu... o Celta de narices ou sea, algo así de nariz. No, pero veña, soltamos un titular, así un titular bocado. A ver, no Eu digo, por resumir un pouco, sabes? Eu digo, Hernández e os erros defensivos condenan o Celta, acaban que ilusión europea do Celta. Compro, xa, non vou dar outro, que me dá pereza pensar. Gústame ese titular. No, está feo que estou pensando, tío. Pois eu creo que é un partido moi entretido po espectador en Balaídos. Eu pasei no ben. Sí, eso lino por Perfecto. Twitter algún xente dicindo que o Depor, o sea, o Depor, o Celta é un equipo moi entretido de ver, sobre todo se eres espectador neutral. Sabedes que fixeron unha lista os da ESPN Sí. dos 98 fixeron o equipos. Celta de... Sí, está de segundo equipo máis atractivo para o espectador neutral en España. Sí, é que sí De que, primeiro sí vas. que mola, con primeiro Iago vas. Aspas aí. E bueno, da imaxe de Facundo Ferreira non imos dicir nada novo, así que A ver, é que pobriño, tío. tivolle que facer A ver, dano o Celta- ao cóbado de Fernando, Sí, rematou-llo ben, a parte de cabeza dura, de nariz dura. Sí, pero o Fernando, Celta é a un Fernando equipo... No, está o Celta é cuadrado. un equipo que arriba ten moitísima tralla. Cando funciona a xente de medio campo para diante é un escándalo. Despois Tapia é un xogador de outro nivel totalmente. O polvo E o peruano. Lugo, O Lugo, pois... o Lugo, que titular lle cascades ao Lugo? O Calvo sentencia ao Calvo. Mollejo sentencia a Noz de Vilagarcía. Bueno, Costa abaixo e sin frenos. Sí, mola Messi. Mira, sabedes este de que o Lugo, bueno, o Lugo é un chiste. Un equipo que vai moi mal, ficharon a un holandés e a un portugués. Van de Cook e Costa arriba. Ese sería o meu titular. Van de Cook e Costa arriba. non Van de Cook, sí señor. Buah. E Costa arriba. Sí señor. Costa arriba bo lateral portugués. Pasaches ti épocas na Cook de Lugo ou que? Ollo a Cook, Ali Campabadal ceibase, Diz que seguro que... Entón que? Temos que soltar algunha perliña máis. Non sei, a ver, pensade que marcou Non sei se nos Mollejo. quedaba algo. Perdón, quería falar de Mollejo, da igual. como vedes, é unha pregunta así, como vedes o Depor a banca, as opcións de salvación? Pois nada, esta semana non houve partidos, pero bueno. Non houve partidos. No. A ver, Pero bueno, eu creo que ainda queda bastante. a ver. Ainda queda bastante, ten emocións. o que decimos sempre, que o Aparte, calendario é tampouco- complicado. Darío, Sí, pero eu bueno, agora tampouco os equipos de baixo suman nada, joder, realmente. Entonces, bueno. A ver, se ganas un par de partidos, o que pasa é que hai que ganalos, claro. dixo Darío, eu agora nin Celta nin Lugo, son do non vale furar fútbol. Home. Sí, señor. Home, Darío, para non pasar frío ca camiseta, o que tes que facer é poñer tamén unha chaqueta de non vale furar. Faime caso.
Tamén di, quedaría tamén ben, di Manuel Valcarce Rei, alias Colillas. Falade da rivalidade Sporting Callobre, porfa, dous equipos históricos da miña terra, pero eso daría para un programa inteiro. Sí. Entón, como Sí, xa sí. estamos para pechar, non nos podemos meter en esos debates tan profundos. Se alguén quere preguntarnos algo, Va, eu voume mollar aquí rapidamente. Teño que dicir que eu deixei as rodillas no campo do Callobre. foi No contra campo o... do Callobre. O campo do Callobre era de area, eso doía moito cando caías. Ah, vale. Sí, Pensei que te lesionaras no campo que era do o campo Callobre. duro. No, eso foi... Sabedes o que facía... Sabedes o que facía un adestrador do Callobre cando estaban en Nacional, que viña o Depor a xogar, o Celta, estes equipos? Jodía máis o Naquela, anos campo. 90, así, o tipo collía os micasas, os balóns micasas e metíos, deixabas toda a noite metidos en capachos con agua, porque pesaban máis. Claro, despois... Buah, É que verídico, mal. é certo. Sí, é certo. seguro que sí. Ademais, é que é eso, teño o recordo de que os balóns do Callobre, aparte de que o campo, para min, fino como son eu, sabes? Claro. O sea, fino, non me refiro xogando, fino de... Ai, area, sabes? Entón, pero os bueno, balóns pero- pegabanche un... Va, que non tiña forza para levantalos, pero se che daban un bo golpe con ese balón, cuidado, Sí que os balóns do Callobre eran toscos. Sí. Sí, home, pero... Eu que sei, agora son todos os campos de erva, pero fai, non Sí, sei, sí, fai 20 anos. claro, pero Era todos nós, de terra. Mou máis eu, temos o recordo do campo do Callobre e o Fátima, ou pouco máis, Bueno, eu acórdome do campo Bueno, aí do... xogaches, aí do campo do xogaches Conxo. en Bea fai 2 anos, campo. O Eu do non- Conxo, o eu do non Conxo era xoguei. un bo campo tamén. Sí, O Conxo era un En Bea, espejo. é verdade. certo. É certo. Que vos iba a decir? Nada, do Lugo non Bueno, comentamos nada pois- máis, non? Rematamos. E o Lugo... Salvarase? Sí, eu creo que sí. Salvarase o Lugo? Marches un Edez. Eu Eu xa sí. dixen a semana pasada... non confío moito. Creo que o partido esta semana contra o Alcorcón é unha final tremenda. O que pasa Sí. esta semana... Sí. A verdade é que Queda, sí. pero que van 34 xornadas de segunda, parece. Por aí, creo, non estou Creo que sí. seguro, Pois aínda quedan moitos puntos. Está complicado, pero queda moito. Queda moito en segunda, son 40. Home, queda moito. O 40. que pasa é que ven as dinámicas, e ven as dinámicas dos equipos que veñen de abaixo, que hai equipos que están indo para arriba, dos de abaixo. Sí, É correcto. o Lugo. Pero bueno, a ver. Bueno, Bueno, rapaces, entón que, rapaces, pechamos, iremos falamos, despedindo. sí, repetimos o tema da roupa que xa sabedes, a partir de agora tedes a roupa disponible, xa poñeremos unha publicación explicando todo ben, os prezos e todo. Nada, moitas gracias por estar aí, como sempre. Un placer. Un placer, Un placer, sí. e vémonos polas redes sociais, no outro vídeo moi interesante que subiremos esta semana, tamén, e a semana que ven, 2 días despois, de novo, Sí. un día máis. Sí, estamos a piques de cumplir o ano, Como pasa o tempo, Dios. É certo, é certo. Había que ver un vídeo de hai un ano e un vídeo de ahora, a ver o mellorados ou desmellorados que estades. Eu penso que, bueno, hai algo de mellor ou Mellorados. Ostras, o primeiro vídeo é patético. A ver, Eu ainda estou vendo outro día. Sí, a ver. Bueno, a ver, patético. En Eh, contido está moi ben, O que pasa é que mal. vese cos medios técnicos. No. Mal Vale, enfocado, nótase que estamos algo nerviosos, pouca, Sí, é normal. sabes, pouca, É Enténdese. normal. Bueno, pois nada. Enténdese. Moitas Bueno, gracias a despedimos. todos, o repetimos por estar aí. Pechamos o directo, non? Pechamos o directo. Pechamos o directo. Darío, se Moitas sigues por gracias. aí, poñémonos en contacto contigo para darche a camiseta. Tenos que dar a talla. E o balón a Xoel Laya, que estaba falando por aquí antes. Sí. Ostras, vaya pareado vos eu. Temos que dar a talla e o balón a Xoel Laya. Sí, señor. Eu creo que é o broche de ouro Xoel. para acabar hoxe. Dou- Pois Ocho nada en nada nada. máis que engadir. Vémonos no vindeiro vídeo, no vindeiro donde sexa, de non vale furar. Onde seguiremos falando de que?